Ola, son Tamara Abad, ilustradora e muralista galega. Levo xa máis de 15 anos traballando no sector gráfico, xa 9 como freelance, dende o meu estudo na miña casa, na Guarda. Traballo sobre todo proxectos de ilustración institucional, para cartéis, editorial, sobre todo tamén murais. Teño que agradecer que me chegara este encargo, porque para min é unha oportunidade de seguir polo camiño que máis me interesa, que é o de coñecer e traballar con persoaxes que deixaron e deixan a súa pegada na cultura galega, dame a oportunidade de seguir aprendendo e seguir profundizando na nosa identidade. Penso que Siro é un dos grandes da cultura visual galega contemporánea, tanto da gráfica pura como do humor. Aparte de investigar a súa obra un pouco máis en profundidade, tamén me adentrei nas súas redes sociais. Aí chamou a atención unhas publicacións que el fai cada ano polo seu aniversario. Unha delas, digamos, a que festexa ou manexa o seu 80 aniversario, aparece como unha chistera e unha man, en vez dunha varita, pois aparece un lápiz. Hai un texto que di algo así como a maxia do lápiz. Me parece que é unha metáfora que define moi ben a súa figura como un mago da gráfica. Entón, quedeime con este concepto e a partir de aí empecé a traballar a miña proposta facendo bosquexos rápidos para traballar un pouco a composición, para elixir encuadre, plano. Despois busquei referencias de fotos reais del. Gustoume moito unha que ten un xesto na que aparece con un xesto moi gracioso, sale como un gorriño de bufón. Esa foi unha das miñas principais referencias para traballar a cara. Comecei retratando, facendo bosquexos de retrato en papel, cada vez simplificando máis o rostro para quedarme cas liñas que máis o definen. Unha vez que xa conseguín un que me gustou, o pasei a digital. Dende Procreate traballei primeiro as liñas e despois fui metendo cor. A gama cromática optei por unha gama de azuis morados para crear como unha atmosfera máxica e isto contrastalo coa iluminación. Siros aparece iluminado dende arriba, como se estivese nun escenario, e con esa iluminación máis cálida o que quería era resaltar tanto o rostro como o propio lápiz, que son os dous elementos que nesta composición teñen máis importancia. Por último, pois iso, traballei cores planos, brillos, sombras e detalles. Por último, tamén incluí no fondo como unha textura de estrelas e reflexos dunha maneira moi sutil, pero que axudaban a reforzar un pouco o concepto e a acabar de cerrar un pouco a composición. Por último, espero que os guste o resultado. Quería tamén agradecer a Gapi por darme a oportunidade de participar neste proxecto, por ter en conta o meu traballo, e nada, que feliz día da ilustración a todos.